Bos días a todos, a todas. Esta rolda de prensa, eu son José Vicima de Vilo, responsable de Global Deporte. Estamos na rolda de prensa da proba máis importante de bici de montaña que se celebra non son Pontevedra, en Galicia, é unha das máis importantes que se celebran no noso territorio nacional, como é a Pontevedra Catro Picos. Agradecer a don Gregorio Gis como representante da Diputación de Pontevedra, a Tino Fernández como representante do Concello de Pontevedra, está ausente, falta Ramón Pereiro, que sería o representante da Xunta de Galicia Xacobeo, porque Catro Picos, que é unha proba que nace fai 7 anos, comezou gracias a este concelleiro que confiou nunha proba que tiña trayectoria pero que non se sabía o que podía conseguir con ela. E hoxe en día, na súa 7ª edición, ademais de ser unha proba xa consolidada no calendario nacional, adquire tamén a marca Xacobeo, somos proba que representa o noso Camiño de Santiago e por iso tamén creemos que é unha proba que ten moitísima potencia. Catro Picos é unha proba que ten dúas distancias, 60 km e 130 km, é unha proba que está destinada a todo tipo de corredores. Así naceu e así é como continúa. Temos corredores de carácter internacional, como é o portugués David Vaz, recentemente campeón de varias, da Epic Race Pontevedra, da proba de casa, pero tamén de varias probas no calendario nacional. Contamos despois con un montón de participantes, rapaces e rapazas que disfrutan do monte e o seu único obxectivo é disfrutar do mesmo. Na Catro Picos, como decía, esos 130 kilómetros teñen 12 horas para que se poidan levar a cabo e contamos nesta ocasión con 1.500 participantes, é dicir, pechamos inscripción, a inscripción máxima que nos poñemos, que en tempos de pandemia un volumen moi elevado de xente. Como estamos en tempos de pandemia, isto implica uns protocolos moi estrictos, protocolos sanitarios e, sobre todo, de control para evitar aglomeracións. O primeiro é que imos a facer 5 saídas diferenciadas de 300 participantes cada saída. Ademais, todos os participantes teñen que presentar un test de antíxenos negativo para poder participar, para poder sair co seu dorsal. Poden traelo eles mesmos ou a organización tamén pon a disposición un stand para pasar esos test de antíxenos. Nas zonas comuns utilizaremos mascarillas e nas zonas de avituallamentos daremos todo embolsado, é dicir, todo para evitar aglomeracións e para facilitar que teñamos un deporte o máis seguro posible. Ademais das institucións públicas que aquí acompañan e que sin elas sería totalmente imposible realizar unha proba como estas, tamén debemos agradecer os patrocinadores privados como RAU, a bebida oficial da nosa proba, Supermercados Freud, Panadería Xeve, Gesmagal, Bifrutas, é dicir, un montón de patrocinadores privados que fan posible, Renault, por exemplo, que é o coche oficial, que fan posible que esta Catro Picos poida levarse a cabo. Máis de 150 persoas na organización, entre voluntarios, protección civil, policías locais, máis de 9 concellos, por iso a Diputación tamén está con nós, polos que transita este Catro Picos, e Catro Picos que fan de Pontevedra un sitio idílico, porque estamos a non máis de 30 kilómetros do punto neurálxico, que este ano sae da zona das universidades de Forestales, onde está o campo de erva sintética, é o que redondean, digamos, que esta Catro Picos. Moito galego, de toda España, e portugueses son os participantes que temos, e pola miña parte nos aspectos técnicos, nada máis. Cedolle a palabra a don Gregorio Gis por parte da Diputación de Pontevedra. Bueno, bos días. Para a Diputación é un placer participar nesta proba que foi ano a ano collendo corpo. Chega a ter un enorme nivel de gran coñecemento no Estado e a nivel internacional, por lo tanto, nos sentimos orgullosos de participar, de colaborar e de facer posible, na medida das nosas posibilidades, a colaboración con unha proba tan relevante e importante como esta. Felicitar aos organizadores polo enorme esforzo que supón poñer en marcha unha proba destas características con tantos participantes. Estamos a falar de ao redor de 1.500 participantes, é unha proba que foi, como decía, collendo moita importancia, moita relevancia a nivel do Estado e agora está claramente consolidada e, para nós é un orgullo participar e colaborar. Tamén é importante para unha administración que ten perspectiva de xénero, como é a Diputación de Pontevedra, verificar que ano a ano o número de mulleres participantes é maior
e tamén, bueno, creemos que é un dato a ter en conta. Creemos que para a provincia, para dar a coñecer o noso territorio, para dar a coñecer as nosas condicións, este tipo de probas son importantes, porque pon a Pontevedra no mapa, pon a provincia no mapa e tamén define a nosa provincia como unha provincia ideal para o desarrollo de probas deportivas, non? Como temos demostrado desde moitas perspectivas, desde os propios concellos, como desde a propia Diputación e os clubes da provincia, que teñen moita relevancia a nivel do Estado. Nada máis felicitar a todos os que participan, organizadores, patrocinadores, institucións que participan e fan posible esta proba e desexar que salga todo ben, como seguro que vai a sair, na medida en que todo está moi ben organizado e planificado, como nos ten demostrado esta Global nas anteriores edicións. Por lo tanto, nada, esperar que sexa un gran éxito. Moitas gracias. Bueno, bons días a todos e a todas para pechar esta rolda de prensa. A verdade é que fai 7 anos iniciouse unha aventura na que o Concello decidiu participar, unha aventura destinada a xenerar eventos de marca Pontevedra, eventos que estuveran ao marxen dos, digamos, caprichos das federacións para chegar a generar esa idea de que o deporte ten un componente lúdico, un componente competitivo, pero tamén ten un componente económico, un componente de activación da economía que a nos parece interesante. A Catro Picos naceu con humildade, naceu impulsada por a xente por Josebi e por outra xente que axudou a poñela en marcha, e hoxe, 7 anos despois, vemos que a pesares da pandemia, a pesares das dificultades, a pesares de todo, a Catro Picos xa é unha referencia non só a nivel galego, sino a nivel internacional. A presencia de moitos ciclistas do Estado e de fora do Estado, como é o caso dos portugueses, os compañeros portugueses e portuguesas que veñen por aquí, certifica que aquela idea que naceu fai 7 anos é unha idea que xerminou e que xerminou favorablemente. É de agradecer o esforzo que se fai para seguir organizándolo en tempos de pandemia, porque non é unha proba fácil de organizar. Estamos falando de 1.500 personas que hai que ordenar para que as salidas e as chegadas sexan ou cumplan os estándares dos protocolos COVID-19. E iso é un traballo casi hercúleo, non? E hai que felicitar a organización e agradecer a colaboración tamén da Policía Local, de Protección Civil, dos voluntarios, de todo o mundo, porque sin eles sería imposible organizala por moito que o Concello de Pontevedra ou a propia Diputación quixéramos, non? A vontade é que este tipo de probas, como a Catro Picos, non só se manteñan, sino que incrementen a súa visibilidade. Para nós é fundamental. É fundamental que este tipo de actuacións xerminen, crezcan, pasen a formar parte do calendario de actividades non só noso, sino de todo o Estado. Eso supón que moitos ciclistas, moitas persoas vinculadas ao mundo da bicicleta, pensen en Pontevedra como referencia. Estes anos, como unha referencia en setembro, cando se poida, no seu momento, trataremos de recuperar a data orixinal de finales de abril, principios de maio, que era a data fixada xa no calendario e na que estaba na cabeza de todo o mundo. Por parte do Concello de Pontevedra e da Concellería de Deportes de Pontevedra, simplemente agradecer a todos o esforzo que fan, a Diputación, ao Xacobeo, ás empresas privadas, por suposto a organización, esperar que o tempo axude, que o tempo acompañe para que a proba pode ser máis vistosa e tamén esperar que esta idea siga crecendo e para elo, dende logo, sempre vai a contar co apoio do Concello de Pontevedra e da Concellería de Deportes de Pontevedra. E por a miña banda, nada máis.
Disculpando que por un problema de horarios, pois don Ramón Pereira, Xunta de Galicia, como representante tamén do Xacobeo, pois dará tamén unhas palabras sobre a proba. Bos días a todos e a todas. Moitas grazas á organización pola súa invitación á presentación desta edición da proba BTT, Pontevedra 4 Picos Bike, unha proba desta modalidade con maior repercusión en Galicia e que temos a sorte de que discorre por Pontevedra. Antes de seguir, desculpar ao delegado territorial, Luis López Dieguez, que non pudo asistir el personalmente a este acto por motivos de axenda. Dicir que para a Xunta de Galicia esta proba é moi importante por o seu papel dinamizador e porque implementa hábitos saudables. Por iso, este tipo de iniciativas apóianse desde a Xunta de Galicia, como neste caso este tipo de proba que iniciou no ano 2015 e que estáse a consolidar como unha das máis importantes de España no seu sector. Agardamos o maior dos ámbitos posibles a organización, aos participantes e aos afeccionados que podrán gozar das subidas aos 4 cumios polos que discorre esta proba. Para a Xunta de Galicia é moi importante esta proba, moito máis este ano porque transcorre por varios tramos do Camiño Portugués, o cual é fundamental para a promoción do Camiño de Santiago neste dobre ano santo. Fun bastante breve, só me queda agradecerlle a organización e desexarlle o maior dos éxitos pola nosa parte e nada máis, moitas grazas. Moi ben, dudas, cuestións, inquietudes? Todo claro. Todo claro. Somos como Facemos foto co cartel diante de Jesús. Sí, cartel.